A Deputación de Ourense converterá o municipio de Manzaneda no epicentro da música tradicional coa celebración do certame celtibérico de bandas de gaitas e tamén o noveno serán de Seitura e Noite Celta, que terán lugar os días 25 e 26 de xullo. Estamos diante, pois, dun certamen que é didáctico, que é instructivo e da transmisión de todos os valores culturais. Como novidade, nesta edición, o certame traerá bandas de gaitas de Baleares, achegando as cornemusas mediterráneas a este evento, o máis internacional de gaitas que se fai en Ourense en toda Galicia. Manzaneda foi un referente dos cantares da Seitura. Por eso, este noveno serán da Seitura fai referencia a Ludivina Pérez Ricoi, que era a cantora máis destacada que deu Galicia de cánticos da Seitura. Que son os cánticos da Seitura? Son cánticos líricos, melismáticos, que transmiten a música medieval a través dunhas fórmulas melódicas e fórmulas rítmicas diferenciais. Neste evento daránse cita a centos de músicos de Galicia, Asturias, Cataluña, Madrid, Mallorca e Portugal.